En nome das compañeiras da Rede Museística Provincial de Lugo, un agradecemento ao Foro Territorio Patrimonios por darnos a oportunidade de estar hoxe aquí, por darnos la oportunidade a todas e a todos de estar aquí. Es para mí un placer moderar esta mesa que bajo el título Agentes locales, la necesidad de transformar desde el origen. Voy a pasar a hablar en gallego por una razón, porque transformar desde el origen supone hacer actuaciones endógenas, supone hablar con el territorio, supone escuchar al territorio. Y en este caso estamos en la Ribeira Sacra y nuestro territorio habla la lengua en la que voy a comunicarme a partir de ahora. Si en cualquier momento tienes cualquier problema de comunicación, no me entiende igual que nuestros oyentes, pues yo no tendré ningún problema en pasar a hablar en castellano. Decir que o título Axentes locais, a necesidade de transformar dende o orixe. Agradezco moitísimo que xa 5 anos organizando un foro, xa que consideramos que para falar de patrimonio, falar de territorio, estamos a falar de poñer as persoas no centro e para eso é fundamental a comunicación. Por eso, agradecida a que esta organización deste fermoso foro e tamén desta mesa de debate e además ter a oportunidade de estar con axentes que representan tan ben e de forma tan acaída esas formas de traballar o territorio. Unha asociación de veciños, unha mancomunidade e unha fundación. De primeira man, ambas as tres experiencias representan perfectamente o que a escuita activa, o que precisamente ese traballo, a necesidade de transformación dende a orixe, dende a identitario, precisamente que o cambio, esa forma de cambio de xestionar, ten que partir precisamente desa escuita e dese coñecemento real dese territorio. Non podemos, por eso é tan necesario, e además os tres tamén representan ese perfil de coñecemento, de investigación, de rigor, de coñecer o noso territorio en clave de rigor tamén, porque moitas veces o noso territorio e as nosas persoas, as que conviven en este territorio, a forma de coñecelo é como se fora unha mala traducción de Google. Entón, os tres representan perfectamente dende os tres puntos pois como xestionar e como facer precisamente este traballo, non? Que é un axente de desenvolvemento local? Que é un axente local? Creo que tamén é importante saber cal é a función e cales son os traballos que fan. Que características deben ter as persoas que, de alguna maneira, compoñen esta mesa o fan, non? A ética, a técnica e a empatía. Para ser capaz de poñer voz a un territorio, hai que ter ética, hai que coñecer que as persoas non temos prezo, temos valores, por iso a importancia de empaparnos do que todas as persoas din. Hai que ter técnica para ser capaces tamén de ter plans estratégicos, de saber que é o que vamos a querer, que precisa cada territorio. E por iso falábamos desta modelo identitario. Ninguén mellor que as persoas da Ribeira Sacra van a poder defender precisamente o seu territorio que sendo da Ribeira Sacra, quen mellor vai a defender o que queren para a Ribeira Sacra, quen mellor vai a cuidar, investigar, conservar, difundir e facer realmente a sustentabilidade real nas 4 dimensións, a social, a económica e a medioambiental. Non me quero alongar, entón vou a pasar a presentar as tres persoas que hoxe me acompañan. En primeiro lugar, a Xurxo Martínez, vicepresidente da Asociación de Veciños de Vilachá de Salvador. Xurxo naceu en Coia, en Vigo, en 1984, é doutor en Filosofía Galega pola Universidade de Vigo, especialista no rexurdimento e na historia do nacionalismo galego, forma parte de grupos de investigación das universidades de Vigo, Santiago de Compostela, A Coruña e Barcelona, colaborador habitual na prensa escrita Faro de Vigo, El Progreso e digital Praza Pública, Galicia Confidencial e moitas outras. Non? Autor de distintos ensaios e obras literarias merecentes de diversos premios. Presidiu o colectivo cultural A Nave das Ideas, promotor do Día das Artes Galegas e foi membro da directiva da Asociación Internacional de Estudos Galegos, actualmente técnico de normalización lingüística do Concello de Redondela. A nivel político e sindical foi membro da dirección executiva do Fronte Popular Galego, despois de Anova, así como da corrente sindical de esquerdas CIGA. Tamén se integrou unha coordinación AGE, Alternativa Galega de Esquerdas, e actualmente é o responsable da sección sindical da CIGA en Redondela.
Neste 2021 publicou en Xerais Marches Guía Ilustrada do Vigo Rebelde con ilustracións de David Rodríguez e Reboiras, O camiño da rebeldía, asinado por Xosé María Pereiro. Falábamos de que Vilachá, Asociación de Veciños e Veciñas, eles mesmos se definen como somos homes e mulleres vencellados á parroquia de Vilachá de Salvador, a proba de Borollón, por razóns de nacemento, residencia, lazos familiares ou amizades. Somos unha asociación sen ánimo de lucro que pula por iniciativas socioculturais e turísticas co propósito de dinamizar a vida dunha parroquia. Creemos nun rural vivo e queremos que Vilachá viva. Somos veciños e veciñas da Ribeira Sacra, porque as 3 ribeiras de Vilachá, Lagares, Valdofrade e Lleivedo, son alimentadas polos canóns do Sil que ofrecen un clima ideal para a uva. Aquí asentáronse uns monxes na zona dos conventos que ergueron as adegas milenarias de Vilachá, un dos bens excluídos na candidatura da Ribeira Sacra para Patrimonio da Humanidade. Para min é un placer, nas veces, na terra do minifundio, por eso decía que é moi fermoso moderar unha mesa no que se vai a falar de formas de colectivo, de tecer redes, de tecer conexións de afectos, concellos xuntos, unha mancomunidade, veciñas e veciños xuntos nunha asociación e nunha fundación ou outro formato tamén de poñer voz e poñer valor nun territorio como é a da Fundación Uxío Novoneira. Paso a presentar a Uxío, amigo, Uxío, como outro decía, ireimos polo Pazo de Tor, e decía, no Pazo de Tor tes a túa casa, porque antes de que fora museo xa foi a casa de teu pai, non? Uxío Courel, 1981, licenciado en Ciencias Políticas e da Administración pola USC, DEA en Procesos Políticos Contemporáneos pola mesma universidade, doutorando en Socioloxía e máster en Unión Europea e Xestión de Fondos pola ODC, e posgrado en Organización Financeiras Multilaterais e Licitación Internacional pola Escola de Negocios de Abanca. Traballa como investigador para os grupos CECUPS da Universidade de Barcelona e técnico do Grupo de Estudios Territoriais da UDC, consultor de financiamento e internacionalización, socio da firma I2, alternou diferentes responsabilidades en gabinetes das administracións galegas con responsabilidades directivas no sector privado na industria cultural, secretario da Fundación Uxío Novoneira, membro da directiva da CANFE, Praza Pública e Asociación de Xestores Culturais de Galicia, tamén membro de ICOMOS, Europeana, bueno, que decir da Fundación Uxío Novoneira? Ente estatal de interés cultural constituído no ano 2011 que persigue moitos máis obxectivos dos que aquí sinala e os cumpre, como é a conservación e difusión do legado do poeta Uxío Novoneira, así como da súa obra e as obras da súa colección privada, a promoción de actividades de estudio e investigación no campo da literatura, especialmente na poesía, a lingua, as artes e en especial as pictóricas e escénicas, e os estudios históricos e políticos, a defensa do medio ambiente, en especial o relacionado coa súa obra no ámbito territorial das súas actividades, a dinamización e promoción sociocultural da súa zona de referencia, a potenciación e a difusión da cultura e a realidade sociocultural de Galicia no exterior e a colaboración con entes público-privados de fins semellantes, como a Casa de Poesía, a Fundación Uxío Novoneira, bueno, moitísimos obxectivos que logo el pasará xa máis polo miúdo a describir. E xa vamos a pasar a presentar a Cruz López, agente de Empleo y Desarrollo Local en la Mancomunidad Interior Tierra del Vino, en Utiel, licenciada en Pedagogía por la Universidad de Valencia, máster en Desarrollo Local por la Universidad de Valencia, pedagoga, logopeda y maestra en un colegio. Formadora del área social de Cruz Roja Valencia y de Cruz Roja Española, técnica de integración laboral de personas con diversidad funcional, agente de empleo y desarrollo comarcal de la Mancomunidad de Interior Tierra de Vino, coordinación y desarrollo de proyectos de carácter municipal y comarcal, principalmente en las áreas empleo, formación, cultura y turismo, y actualmente coordina desde la gobernanza participativa, proyecto experimental de empleo promovido por un pacto territorial en materia de empleo y desarrollo comarcal, plan de dinamización y gobernanza turística, así como, bueno, otro de los proyectos es también la candidatura del Patrimonio Mundial de UNESCO y la candidatura de SIPAM de la FAO. Hablar de la mancomunidad sería entrar en mucho, tenéis también muchísimo trabajo detrás. Agradecerte que hoy nos acompañes en la Ribeira Sacra, que te lleves ya este trocito de Lugo y toda la provincia de Lugo en tu corazón. Lo llevo. Os felicitamos ya de antemano en nombre por lo menos de mis compañeras y compañeros que os estuvimos ahí googleando
reconociendo el trabajo maravilloso que desde esa mancomunidad se está llevando a cabo. Gracias. Bueno, pues a partir de ahora, pues cada uno de vosotros tenéis entre 15 y 20 minutos. Me han pedido que sea rigurosa con el tiempo, y así que, cando queiras, empezas ti. Pois moi ben. Pois moitas grazas. Grazas á organización por convidarnos. Nos deixamos de ser unha asociación pequeniña, dunha parroquia pequeniña, dun concello pequeniño. Entón, bueno, constitúe en certa medida un privilexio, ¿no? Poder estar nun foro deste tipo e poder contar un pouco cales son as nosas experiencias. Tamén contento de poder compartir a mesa con esta xente. Grazas tamén a Adriana por a coordinación e a atención estes días previos. Creo que a mellor forma de contar un pouco o concepto que temos nós de traballar a Ribeira Sacra podería ser un exemplo dunha actividade que realizamos hai apenas uns meses, que foi a roza a partir dun voluntariado dun castro que se sitúa ali entre 3 parroquias, Vilachá de Salvador, Liñares e máis Rozabales. Foi un voluntariado, querese dicir que veciños das 3 parroquias acudiron dedicando o seu tempo dun sábado pola mañá a traballar sen pedir nada a cambio. Xente que non traballa, a mellor eu teño un traballo de administración e un traballo físicamente máis descansado, aínda que intelectualmente máis exixente, pero hai outras persoas que realizan traballos longos en horarios e traballos físicos e están dispostos un sábado a mañá a erguerse de madrugada, ás 7:30, 8, a acudir á cita coas súas desbrozadoras, cos seus fouces, co material que sexa necesario, sen pedir nada a cambio. Este grupo de veciños, moitos deles hai 50 anos, foron precisamente a este mesmo castro a arrancar pedra do castro. Parece un atentado decilo aquí, non? Pero a reflexión que me gustaría compartir dende o inicio é esta. A conciencia que había hai 50 anos dun castro, estamos falando dun castro dunha dimensión considerable, entre 3,5 e 4 hectáreas, situado nun punto moi elevado, cunhas características propias que o volven singular en toda a comarca. E hai 50 anos foron arrancar pedra para facer os camiños, porque eran todos de terra, para o asfaltado. Foron arrancar pedra tamén para levala e facer os pataos da ribeira. E poderase dicir, dende a conciencia que temos hoxe en día, que eso foi unha brutalidade. Non é tanto se un pensa no que é a economía das cousas. Por que vas a picar pedra no monte se a pedra xa está picada? E quen di isto, di, por exemplo, pois a igrexa que hai xusto cando chegas ás Torres de Altamira, ali polo Val da Maía, esa igrexa foi feita coa pedra que tiraron os irmandiños, verdade? Na revolta do castelo das Torres de Altamira. E como estas moitas outras. É dicir, aproveitase o material que xa está desfeito para outros usos. Isto sucedeu hai 50 anos e aqueles que eran uns rapaces que subiron en carros e en tractores cos seus pais e as súas ferramentas, agora están dispostos, como decía, a entregar o seu tempo e os seus cartos a poñer en valor o castro. Este creo que é unha actividade pedagóxica, porque é a propia comunidade a que toma conciencia sobre o valor que ten un castro. Un valor histórico, un valor identitario, un valor como recurso turístico, etc. Este é un pouco a guía ou eixo que debe dominar, polo menos que nos tratamos que guíe a actividade da asociación, que a propia comunidade sexa consciente do valor patrimonial que a rodea. A cuestión da Ribeira Sacra é moi atractiva, ¿no? A nivel fundamentalmente turística, levase feito moito traballo importante, interesante, porque se percibe, non? Nos percibímoslo tamén ali, nas visitas, por exemplo, ao miradoiro que temos, as propias adegas, das cales falarei despois. Pero nos notamos esta falta digamos, de apoio ou de colaboración máis intensa para que os protagonistas sexan os propios ribeiraos, porque eles son os que se encargan de manter viva esa zona cando non hai época de turismo. Entón hai que darlles recursos, hai que buscar fórmulas para asentar poboación, para que sexan conscientes do que teñen ao lado, para que ese patrimonio que teñen tamén lle saquen un valor e que non pensen únicamente que podan ser pedras. De acordo? É un valor identitario, un valor cultural, un valor turístico, un valor, sin duda,
incluso de cohesión social, porque ali nos juntamos veciños de 3 parroquias distintas, cando se fala ás veces de tanto leiristas e de que andamos sempre nos preitos, pois aquí estaban veciños das 3 parroquias xuntos man con man, entregados a un mesmo traballo. Nos o que tratamos de facer é fundamentalmente este tipo de actividades, procurar sempre que o patrimonio, tanto material como inmaterial, sexa recoñecido polos propios habitantes. É a mellor forma e a máis activa para que o patrimonio siga vivo. A musealización do patrimonio está ben para un visitante, pero ao final é inerte, queda sen vida. Quen lle dá vida, quen lle desenvolve esa vida son os habitantes do territorio e, por tanto, hai que buscar as fórmulas para facelos protagonistas. Hai cuestións interesantes que tratar, son 20 minutos, son seguramente breves para adentrarnos en algunhas cuestións, pero sí que me gustaría comentar por riba e despois se hai quenda de palabra, pois podemos entrar nelas a fondar. Nos, por exemplo, na asociación contamos co apoio económico da Comunidade de Montes. É moi interesante facer unha reflexión sobre que responsabilidade teñen as comunidades de montes. Non poden estar dedicadas exclusivamente á organización de grandes faustos nas festas patronais. Non ten sentido moitas veces. Eu entendo que cada un, cando chegue a súa festa, e moita xente está na emigración, quere que a festa da súa parroquia sexa unha gran festa, non? E desde este punto de vista, entendémolo. Pero que sentido ten traer o venres a Panorama, o sábado a París de Noia e o domingo ao Combo Dominicano, nunha parroquia en que non habitan máis de 50 persoas ao longo do ano. E os cartos fundamentalmente saen das comunidades de montes. En Portugal, onde existe a freguesía como entidade administrativa, con poder administrativo, aquí non, as parroquias non o teñen. En Portugal, as comunidades de montes ceden unha parte, en porcentaxe do total, á súa xunta de freguesía. E con eses cartos poden realizar, por exemplo, actividades de patrimonio. Entón, creo que unha boa reflexión, a mellor, é abrir un debate sobre a cuestión das comunidades de montes, os regulamentos das comunidades de montes, etc., hasta que punto están cortadas ou coutadas, mellor dito, nos seus investimentos e abrir a posibilidade que, por lei, exista unha porcentaxe razonable para que parte deses beneficios da comunidade de montes se entregue á posta en valor do patrimonio. Porque é a forma en que moitas persoas se darán conta que ten sentido que o que teñen ao lado merece ese gasto. Porque moitas veces teñen que vir os de fora a dicirlo, porque nos estamos acostumados a velo cada día. Creo que a cuestión das comunidades de montes pode ser interesante abrir o debate sobre esas opcións para que sexan fontes de investimento e, por tanto, de corresponsabilidade dos propios veciños e veciñas. Poderíamos decir o mesmo sobre as subvencións culturais, do cal simplemente un inciso. As subvencións culturais que existen para asociacións como a nosa, a da Xunta, que inclúe tamén as comunidades de agua, implica na puntuación que se ti faz algún tipo de obra, xa acadas unha puntuación moi superior a se pides, por exemplo, outro tipo de material. O noso caso, por exemplo, material informático básico, nada máis que o básico, un ordenador, unha impresora, un escáner, unha cámara fotográfica, a mellor, unha televisión para poder proxectar a mellor documentais, etc. Hai que dividir ese tipo de subvencións, porque non poden competir aquelas que necesiten, digamos, unha infraestructura mínima con aquelas que, por exemplo, as que realizan algún tipo de obra nun local social ou nas comunidades de augas, por exemplo, xa acadan como mínimo entre 30 e 35 puntos. Para comunidades como a nosa, nunca chegamos a ese mínimo, a ese corte que se establece, precisamente porque hai unha gran diferencia na puntuación. Entón, tamén hai que facer pareceme apropiado decirlo en un foro como estes, esa reflexión, ¿no? Que a mellor hai que apuntar moi ben as subvencións a onde queremos dirixilas. Por outra parte, a administración, por exemplo, eu traballo dentro da administración municipal, e nos nas nosas actividades contamos por agora coa colaboración no seu momento, tanto do Concello de Monforte de Lemos como da Poro a Brollón e a Diputación de Lugo. Nos, dende a Comunidade de Montes, tamén poñemos cartos en todas as intervencións. É unha forma de decir a administración que non vai tirar os cartos, porque os nosos van nos doer seguramente, non? Non é, digamos,
unha esmola que nos tiramos. Nos facémolo porque temos conciencia de que eses cartos están ben investidos. Penso que a administración, e tamén o digo na miña experiencia profesional, non ten tanto, debe impulsar iniciativas, debe ter en conta as iniciativas, pero fundamentalmente ten que reforzar as iniciativas que existan para que esa xente que leva durante anos traballado en algúns proxectos concretos sintan que teñen realmente un sentido, que teñan unha continuidade desa actividade. Hai asociacións que efectivamente se crean dun ano para outro porque vai a salir tal subvención, entón apuntaste. Pillería xa está descrita hasta no Códice Calistino e son bastantes centos de anos atrás. Por iso é importante que cando se fixen os criterios de apoio a proxectos, que a administración sexa receptiva e que saiba distinguir, que saiba acertar, non digo que sempre se poda facer, pero sí que este atenta a distinguir ben este tipo de proxectos que teñen un antepasado e que queren ter un proxecto de futuro. Esta forma é a que tamén os veciños e as veciñas percibirán que existe unha corresponsabilidade da administración e da veciñanza, porque a veciñanza, ata certo límite, lóxico, pode implicarse nos procesos. Pero, como digo, é todo voluntarismo. Se eles ven, se estas persoas perciben que tamén hai apoio, que hai un impulso, que puntualmente se pode facer algún tipo de contratación para darlle unha continuidade ao proxecto, as cousas tamén, digamos, engraxan moito mellor, verdade? Respecto da Ribeira Sacra, nós temos as adegas, como comentabas na presentación, curiosamente declarada a Vic para incluirse dentro da candidatura. É o único elemento de carácter etnolóxico. Creo que de todos os elementos patrimoniais incluídos na candidatura da Ribeira Sacra, creo que solamente hai 3 que siguen tendo a mesma función que cando se constitúe a Ribeira Sacra na idea que temos actual, ¿no?, na Idade Media. O Mosteiro das Bernardas, as adegas de Vilachá, porque seguen realizando exactamente a mesma función. Alí síguense facendo viño, igual que se facía cando estaban baixo o control dos mosteiros de Monte de Ramo e de San Vicente do Pino. E despois a lingua, ¿no? Sobre estes 2 aspectos quixera determe. As adegas, dende que se declararon Vic, non contaron a día de hoxe con ningún tipo de actuación. Non o decimos como un reproche, sino como a necesidade de que nos estamos en activo, que nos estamos receptivos e que nos precisamos desa axuda. As adegas sobreviven como están grazas a todas as persoas que viñeron antes que a nós e seguen realizando a mesma función. Non o pode decir outros mosteiros que xa foron exclaustrados, outros lugares que tienen unha función museística. Non, se vos ides hoxe mesmo a Vilachá de Salvador, haberá xente que teña o seu viño ali cocendo, con cubas de carballo, con cubas auténticas, traballadas. Este patrimonio, quen é responsable é a veciñanza, non ninguén de fora. Quen mantén as adegas en pé é a veciñanza, sin ningún tipo de axuda. Pero se vides ali tamén ides atopar, por exemplo, un cadro eléctrico a unha altura dun metro, con cables á vista, ides atopar unha iluminación deficitaria de noite, ides notar que non existen paneis informativos porque os levou o vento, ides ver que hai un museo que non ten nada, ides ver moitas deficiencias. E o que necesitamos é ese apoio, que son gastos mínimos, en fin de contas, ¿no?, comparados, sin duda, necesarios igualmente no patrimonio dos mosteiros en que se fixeron actuacións, pero estamos falando de que, por exemplo, no, nas actuacións de pesqueiras ou dos escolapios en Monforte, etc., de $500,000 para arriba. Bueno, xa digo, hai 3 elementos, 2 materiais que están vivos tal cal foron dende a constitución do que entendemos hoxe por Ribeira Sacra. Nos seguimos mantendo isto, seguirémoslo mantendo, porque, sen dúbida, necesitamos tamén esa atención, ¿no? E respecto da lingua, nos estamos facendo, por exemplo, un traballo agora de recollida de microtoponimia. Hai aí atrás unha anécdota, non sei se a mellor recordades, dunha cadena de supermercados que traduciu Ribeira Sacra e puso Orillamar Sagrada. Isto chama a risa hoxe en día, ¿no? Pero claro,
como podes poñer, non? Ribeira Sacra, orilla mar sagrada, e que ni se dá conta un de que viños estamos falando. E realmente a Ribeira Sacra e a veciños e os veciñas que viven ali son ou somos o que somos porque herdamos as palabras. E as palabras é o que determinan o lugar onde vivimos. Hai topónimos dun gran poder evocativo: Pozo do Oso, Niño da Aigue, Lucenza, Pontiña de Abril. E todo isto está en inminente perigo. Con cada vello e vella que morre nas parroquias, pérdese material patrimonial. É inmaterial, non é tangible, non o podemos coller, non podemos levar a unha persoa. Pero se un fai un roteiro, como nós temos intención moitas veces, para explicarlle a xente e dicirlle por que se chama este lugar Lucenza, e por que este lugar se chama as Penas da Letanía, e por que este lugar se chama o Pozo do Oso, e a xente acaba entendendo, porque todo ten unha explicación. É urxente a protección do patrimonio inmaterial. A microtoponimia, nos estamos facendo, como digo, unha recollida, levamos máis de 250 microtopónimos, pero somos unha soa parroquia, non digo que non haxa máis, pero digo, nós somos unha soa parroquia de moitas que compoñen a Ribeira Sacra. Facémolo sin pedir nada a cambio, dedicando o noso tempo. Se se pudiera facer de maneira sistemática, con apoio da administración pública, o que estaríamos recollendo é un tesouro que, como digo, con cada vello e vella que morre, desaparece. E non hai volta atrás. Despois lerémolos nos textos antigos, cando se buscan nos textos medievais, dos foros, etc. Tal fulano herdeu non sei quantos foron lugar de... Cando preguntemos onde era o lugar de, non o saberemos. Porque quen o sabía xa non está. Por tanto, sí, remato con unha última cuestión. Nos xa solicitamos a inclusión na mesa interdepartamental da Ribeira Sacra. Creo que aínda non se convocou nunca, por lo menos non fomos aínda convocados. Solicitamos tamén entrar no Consello de Parroquias da Ribeira Sacra, que teñen que ser organismos que sexan representativos de asociacións vivas e que de alguma maneira sexan proxeccións da parroquia. Non persoas ou amigos ou certas persoas a título individual que poidan ir, por suposto que todos teñen que estar ali, pero fundamentalmente aquelas asociacións que poidan ser representativas do conxunto. Existe un Consello de Expertos na Ribeira Sacra. Nós non somos expertos, lóxicamente, facemos moitos outros tipos de traballos, estamos reivindicando tamén funcións históricas sobre o Camiño de Santiago, por exemplo, non? Que creo que sería moi interesante. Nos xa enviamos un informe á Xunta de Galicia demostrando, con apoio da Real Academia Galega, da Universidade de Vigo, da Universidade de Santiago, de que o camiño histórico de inverno pasaba polo noso lugar, por un simple motivo. Hai un lugar que se chama Rozabales. Rozabales é a forma galega de Roncesvalles. Hai documentación histórica que demostra esa vinculación directa co Camiño de Santiago. O que quero dicir é que hai que buscar canles de comunicación fluídas, activas e útiles que unan a Administración e o Consello de Expertos co asociacionismo de base, porque é a única fórmula que teremos para explicarlle aos propios ribeiraos que ten sentido protexer o patrimonio. Gracias. Moitísimas gracias, Xurxo. Efectivamente, hai moito futuro no pasado. Somos unha provincia con un nivel de envellecemento de máis do 272% e debemos empezar a pensar que ese é o talento. Recuperar ese talento dese 272% de envellecemento que aínda estamos a tempo. E creo que co recoñecemento da Ribeira Sacra, co traballo que se fan dende asociacións como a que acabaste de mencionar e os que estades aquí, pois podremos ir acadando. Agora, Cruz, cuando quieras. Sí. Hola, buenas tardes. Bueno, al igual que mi compañero, pues lo primero agradecer a la organización que permita a una entidad como la Mancomunidad del Interior Tierra del Vino participar de este foro y poderos contar qué es lo que estamos haciendo nosotros en los últimos tiempos, un poco a raíz de, como decías, empezar a pensar o a convencernos de que poner a las personas en el centro de todo es el camino futuro, que hasta aquí pues no digamos que lo estábamos haciendo muy así. Bueno, la Mancomunidad del Interior Tierra del Vino agrupa 8 municipios y 37 aldeas del interior de la provincia de Valencia, y en algunos proyectos se une un 9º municipio, el de Chera.
La función principal de esta entidad es la de poder ofrecer servicios a toda la comarca y conseguir que esos servicios lleguen tanto a los habitantes de los municipios más pequeños como llegan a los de los municipios más grandes, que evidentemente tienen mayor presupuesto y más facilidad para conseguir servicios sociales, agencia de desarrollo, gabinete psicopedagógico, perrera comarcal, servicio de maquinaria agrícola, servicio técnico, en fin, toda una serie de servicios que un ayuntamiento pequeñito de 500 habitantes pues no tiene presupuesto para poderlos contratar. Y bueno, pues la mancomunidad facilita que pueda tener este servicio de manera mancomunada. Estos ayuntamientos, pues por ejemplo, Chera tiene 500 habitantes y Requena tiene 20.000. Hay una diferencia brutal. En total somos unos 38.000 habitantes, que bueno, puede sonar a mucho, pero hace no muchos años éramos 44.000. Si vemos nuestra tabla de población, vamos así. Entonces, cada vez somos menos, cada vez hay menos actividad económica, cada vez tenemos menos jóvenes, se nos escapa el talento y o hacemos algo diferente a lo que hemos estado haciendo ahora o vamos a desaparecer de aquí a no demasiado tiempo. Entonces, ¿cuál es el propósito de la mancomunidad? Pues dinamizar la comarca, dinamizar. Y ahora mismo estamos pensando más en cohesionar la comarca, porque si algo nos ha caracterizado hasta ahora es un marcado individualismo. Somos 8 municipios y cada uno va a la suya. Cada entidad de cada municipio va a la suya, nadie le cuenta nada a nadie lo que hace, por si acaso alguien se copia, y así nos va. Entonces, pues, ¿qué queremos? Ahora mismo queremos apostar por una forma diferente de hacer las cosas, que sea más colaborativa, que sea más participativa y que sea más sostenible. Queremos integrar los recursos y las competencias de tal forma que nos den un valor diferencial. Y queremos comprometernos con el territorio compartiendo unos valores comarcales que nos den un propósito común. Y esos valores serían la identidad, la sostenibilidad y la innovación. Al final lo que queremos es, como decía, dinamizar la comarca y convertirnos en un lugar de bienestar para los que viven en la comarca, para los que trabajan, para los que emprenden y también para los que nos visitan, convirtiendo todas nuestras fortalezas, que son muchas, en logros y palancas de cambio. ¿Cómo lo podemos hacer? Pues, como les venía diciendo, desde un tiempo a esta parte, entendiendo el territorio como si fuese un organismo vivo, un organismo en el que todas y cada una de sus partes son importantes y que el funcionamiento de ese organismo ha de ser gracias a la interrelación de todas esas partes. Ya no nos vale con que cada uno haga lo que quiera, sino que todos debemos cohesionarnos y tener un objetivo común para funcionar mejor. ¿Por dónde podríamos empezar o por dónde queremos o estamos empezando? Pues por lo que somos, ni más ni menos, por nuestra identidad. Esa identidad es el producto resultante de relacionar todos los diferentes recursos, ya sean humanos, ya sean patrimoniales, ya sean naturales, cómo los relacionamos para que cada uno de ellos aporte lo mejor de sí mismo, manteniendo su posicionamiento de valor para obtener de esa manera un resultado único, algo que solo somos nosotros. Esa es la manera que pensamos ahora mismo que es buena para conseguir avanzar rápido. Y lo que queríamos contarles es cómo estamos plasmando esta nueva visión pues en diferentes materias, en empleo, en turismo y en patrimonio, que son, digamos, los temas que llevo yo como agente de empleo y desarrollo local dentro de la mancomunidad. En todos ellos, sobre todo en los dos primeros, pues estamos aprovechando unas subvenciones que, como se decía esta mañana, pues nos están dando la oportunidad de hacer cosas que de otra manera pues no haríamos o tardaríamos mucho más tiempo en hacerlos. En empleo, por ejemplo, pues hay un acuerdo territorial en materia de empleo y desarrollo comarcal financiado por, en este caso, la Consellería de Empleo, por el Servicio Valenciano de Empleo y Formación, allí llamado Labora, que lo que pretende es que las políticas territoriales para empleo se adapten cada vez más a las necesidades reales del territorio,
porque hasta aquí también, pues digamos que a nivel autonómico la administración superior marcaba esas políticas y te fuese el mejor o peor, pues ahí tendrías que estar. Ahora se trata de que el propio territorio haga el diagnóstico de su territorio, vea cuáles son las necesidades, el famoso DAFO, las fortalezas, las debilidades, las amenazas, las oportunidades, y a partir de ahí empezar a generar políticas que se adapten a ese diagnóstico. Por lo que respecta a turismo, pues hemos desarrollado, acabamos de terminar con un plan de dinamización y gobernanza turística, que también esta mañana se comentaba aquí que habían tenido un plan de dinamización en la Ribera Sacra, que es he creído entender que a partir de ese momento es cuando la Ribera Sacra empieza a tomar nombre a nivel turístico y que se empieza a conocer más no sé si lo he entendido bien esta mañana. Bien, pues nosotros hemos desarrollado este plan y pues lo que ahora les vamos como consecuencia de eso, pues hemos conseguido tener por primera vez en nuestra historia, que es muy larga, un destino turístico integrado por todos los municipios de la comarca, cosa que hasta ahora no ocurría. Y con respecto al patrimonio natural y cultural, pues lo que estamos intentando es proteger nuestra cultura y nuestro paisaje del vino, que se remonta a más de 2.500 años. Y esto lo estamos haciendo, pues estamos en una candidatura, desde luego no a los niveles que están aquí, para declarar unos lagares rupestres de hace más de 2.500 años como patrimonio de la humanidad, y también estamos iniciando las gestiones para conseguir la declaración SIPAM. Me voy a detener un poquito más en cada uno de estos proyectos. El acuerdo territorial, que marcaba ahí más en negrita, porque es un acuerdo de todo el territorio, lo promueve la Mancomunidad, que son los 8 municipios, y lo firman esos 8 municipios, por supuesto, más 19 entidades del ámbito socioeconómico de la comarca. Ahí está el Consejo Regulador de la Denominación de Origen Tilrequena, ahí está la Ruta del Vino Tilrequena, ahí están las asociaciones de comerciantes, ahí están las asociaciones de elaboradores de cava, ahí están los sindicatos agrarios, los sindicatos, y en fin, toda una serie de entidades, y todos deciden que, dada la situación actual de la comarca, pues es necesario diseñar y poner en marcha acciones que fomenten la creación de empleo, que fomenten la inserción laboral, la formación, el que haya más iniciativa empresarial, que se desarrollen las pymes, que haya esto que es la gran novedad, porque la gobernanza, la corresponsabilidad entre todos los municipios, y todo ello recurriendo a diferentes recursos públicos y privados. A nivel más específico, pues es acciones en materia de empleo y formación, acciones en materia de promoción económica, y como más transversales, pues objetivos de investigación e innovación, de vertebración y corresponsabilidad territorial. Después de firmar ese acuerdo territorial, pues se nos financia para poner en marcha proyectos experimentales, proyectos piloto de empleo. Esos proyectos que son, pues, como les decía, hecho un diagnóstico, porque lo primero que se hace es una estrategia territorial y un diagnóstico previo, pues ver cuáles son las necesidades del territorio e ir adaptando las acciones a esas necesidades. Entonces, bueno, como les decía, viene financiado por la Consellería, por la Bora, y se trabaja en estrecha colaboración con la Universidad de Valencia, lo que aporta un plus porque de conocimiento al territorio que es muy válido para avanzar. Entonces, bajo su directriz, pues, o sus directrices, hacemos la estrategia territorial, que teníamos como obligada la de empleo, que la de empleo pues es una hoja de ruta que nos permite ir consiguiendo los objetivos del acuerdo territorial, y sobre todo también hacemos una de comunicación. Una de comunicación porque lo que queremos es fomentar una cultura compartida, que haya esos valores compartidos, hacerlos o enraizarlos en la sociedad de la comarca, cosa, no, los que estamos trabajando bueno, con asociaciones de vecinos, con territorios, no es fácil siempre llegar bien al territorio, porque muchas veces hacemos cosas y se nos olvida que tenemos que interactuar constantemente con las personas del territorio. Entonces, lo que también necesitamos para tener esa cohesión es conocer todo lo que tenemos,
ordenarlo e integrarlo de alguna manera. Y eso es lo que marca nuestra estrategia de comunicación. Y un poco las acciones, algunas de las acciones que estamos haciendo ahí que están dando buenos resultados, pues por ejemplo la intermediación a medida. Tenemos empresarios que buscan trabajadores y que no encuentran en nuestra comarca y desempleados que buscan trabajo y que no encuentran. Entonces dices, ¿y esto cómo es? Pues eso es porque el Servicio Público de Empleo tiene una forma de intermediar que hace que cuando una empresa pone una oferta y se tiene que publicar en Internet, con lo cual cualquier persona de la comunidad valenciana puede asistir a esa oferta de empleo. Finalmente, pues tenemos personas que aplican a ofertas de empleo para las que, pues luego por distancias, en fin, que no se quieren quedar, con lo cual el empresario se queda sin el trabajador. Como nosotros trabajamos con esos demandantes de empleo y trabajamos con esas empresas, pues lo que hacemos es ponerlas en contacto de una manera más directa y facilitamos así que la integración laboral pues sea más real. Coaching para el emprendimiento, pues en estas zonas rurales una de las grandes batallas que tenemos es que el emprendimiento va a menos, cada vez hay menos personas que quieran emprender. Y entonces lo que estamos haciendo es pues ayudar a esas personas, a cualquier persona que tenga, porque claro, hasta aquí se ha ayudado a las personas a realizar, ya tengo una idea de negocio, pues te voy a ayudar a hacer el plan de empresa. Pero hemos de empezar antes de eso. Cualquier persona que tenga una idea, le podemos ayudar a que convierta esa idea en idea de negocio para después seguir. Es un poco el acompañamiento y la motivación desde el minuto cero. Luego, por ejemplo, un curso de guías acompañantes de Tierra Bobal, que también es una necesidad que sale del propio territorio. Nosotros queremos ser destino turístico y de hecho estamos ahora en camino, pero no hay, los propios ayuntamientos y las propias empresas dicen, si es que no tenemos a nadie que pueda enseñar el territorio de una manera documentada a los turistas. Bueno, pues se genera una formación específica para que eso sea así. Esa formación además la hacen, los contenidos las preparan lo que llamamos los sabios de la comarca, que son las personas, los archiveros, los cronistas, los que realmente conocen el territorio bien como para que el contenido sea todo lo que tiene que ser y no falte nada. Y en fin, pues aproximación al tejido empresarial, mesas sectoriales de comercio, mesas sectoriales de agricultura. Ahora mismo, claro, si nuestra economía se basa en la agricultura, en la vitivinicultura, y resulta que no hay relevo generacional. En la agricultura, pues mal camino llevamos. Entonces, pues reunirnos con la gente que sabe de agricultura, es que al final poner en el centro a las personas es muy importante porque es muy enriquecedor. Porque hablo desde la administración pública, que muchas veces hacemos proyectos sin tener en cuenta a las personas y al final pues igual no damos con la manera acertada de actuar, pero cuando te reúnes justo con los que saben, con las entidades, administraciones comarcales que están en agricultura, con los agricultores, con el Consejo Regulador, ellos sí saben qué es lo que hace falta en el territorio. Y entonces, a partir de lo que ellos solicitan o necesitan, desde la mancomunidad generamos la acción para mejorar. Y una de las que tenemos ahora que vamos a sacar enseguida es una campaña de dignificación de la agricultura. En nuestra comarca, durante años, los agricultores se han dedicado a decir a sus hijos que no se dediquen a la agricultura. Tu hijo mío estudia y vete a trabajar a otro sitio y dedícate a otra cosa. Eso durante muchos años pues ha dado como resultado que ahora mismo cuando un agricultor, muchos agricultores que se van a jubilar, pues no tienen relevo. Sus hijos han estudiado carreras y están trabajando en Valencia o en otras partes. Eso es un problema y entonces queremos retornar un poco a la gente o dignificar que se vea la agricultura como una profesión de futuro. Y en fin, no me enrollo mucho más con esto. Colaboración con los centros formativos, grupos de rendimiento diferencial entre los desempleados y comunicación. Sobre todo lo de la comunicación es muy importante porque, como decía, llegar al territorio, que el territorio... Al final lo que buscamos es tener una
una visión compartida, un objetivo común y todos ir hacia la consecución de ese objetivo, pues tenemos que conseguir cada vez más que la población conozca qué es lo que queremos y qué es lo que estamos haciendo. Y por eso la comunicación es fundamental. En temas de turismo, pues por primera vez, como les decía en nuestra historia, hemos conseguido que en vez de que cada uno de los 8 municipios de la mancomunidad haga el turismo por su cuenta, que al final, más que turismo, consiguen excursionismo. Es decir, tenemos una tierra con muchísimos valores patrimoniales y valores de patrimonio cultural y de patrimonio natural. Y hemos conseguido pues, tener un destino turístico único con un nombre aceptado por la comarca. Nuestra comarca se llama Utiel-Requena o se llama Requena-Utiel. Si estás en Utiel, se llama Utiel-Requena. Si estás en Requena, se llama Requena-Utiel. Y ojito con que te equivoques, porque hay una disputa, supongo que en muchas comarcas pasa con los, digamos, los municipios más grandes, pues están ahí enfrentados y eso es una gran lacra que ha impedido nuestro desarrollo durante mucho tiempo. Bueno, pues gracias a diferentes talleres que hemos estado haciendo con administraciones públicas, con los representantes de los ayuntamientos, con la ciudadanía, con los empresarios, preguntándoles cómo ven el territorio, cómo lo quieren ver en el futuro, cuáles creen que son las fortalezas, pues al final de todo ese proceso participativo hemos sacado un nombre que no es la primera vez que se intenta, pero sí la primera vez que se consigue, un nombre de destino turístico aceptado por todo, que sale este nombre como destino turístico, pero que vemos que cada vez se está aplicando más a lo que es el territorio, sin tener en cuenta que sea destino turístico. Como ven, son 2 palabras, tierra y tierra boval, 2 palabras. Son 2 palabras que nos definen perfectamente, porque nosotros, por un lado, somos tierra, somos agricultura, somos naturaleza. Tenemos casi el 40% de nuestro espacio protegido, porque tenemos valores medioambientales muy potentes y lo tenemos protegido con parques naturales y con reserva de la biosfera y con otras figuras de este nivel. Por otro lado, Boval, nosotros tenemos una cultura del vino que se remonta a hace más de 2.500 años, tal como demuestran unos lagares rupestres que hay en una zona en concreto de Requena, que se ha demostrado que es la primera bodega de la península ibérica. Hasta ahora puede haber más, pero que estén sacadas y puestas en valor, de momento la primera. Entonces, toda esa tradición vitivinícola pues nos da un valor que no tienen muchos otros territorios del vino y además pues siempre tenemos una uva autóctona que es la Boval, que es la que nos caracteriza y la que caracteriza a nuestros vinos. Si mezclamos esos 2 nombres, tierra y boval, pues da como resultado un paisaje único en el que, como dice el mensaje permanente, el bosque abraza el viñedo. Si ustedes vienen a nuestro territorio, verán que es un territorio muy homogéneo, el viñedo está muy junto todo y entonces si vas moviéndote por la comarca, siempre ves los viñedos en primer plano y al fondo el bosque, el monte, los pinos. Entonces, el gran éxito de este nombre es que lo acepta el territorio y que se siente identificado con ese nombre el territorio. Dentro de ese plan de dinamización y gobernanza turística, pues acciones hemos hecho muchísimas. En 3 años da mucho de sí. Lo que hemos hecho ha sido sentar las bases de un destino turístico. Entonces, pues lo primero fue el posicionamiento, el diseño de la marca, el redactar un decálogo, que son las palabras que dicen cómo somos, dónde estamos, qué queremos, qué tipo de turistas tenemos, qué tipos de productos turísticos ofrecemos. Pues formar un equipo de gobernanza turística, del que hablaré ahora después, tener una web turística, un solo lugar donde cualquiera que quiera visitar nuestro destino pues lo encuentra todo, que hasta ahora cada sitio tenía su web y sus recursos, mapas digitales de recursos, programas de orientación y sensibilización al sector, proyectos museológicos y museográficos, para tener un museo del vino Tierra Boval que queremos que sea un poco
el lugar donde está recogida la identidad de todo el territorio, folletos de productos genéricos, vídeos, spots publicitarios. Muchas acciones, algunas de ellas, como por ejemplo la sensibilización interna, que nos parece súper importante, la sensibilización que la gente reconozca los valores que tiene en su tierra y se sienta orgulloso de pertenecer a su tierra. Entonces, las acciones de sensibilización estamos haciendo muchas a muchos niveles, pero hemos tenido esta y la agenda escolar que, bueno, pues la hicimos como una acción más. Entonces, es una agenda que hemos hecho para todos los niños de la comarca que tienen entre 7 y 12 años. Y esa agenda, pues, es una agenda como todas las agendas, pero tiene una parte donde se explica a los niños, pues, qué es Tierra Bobal, dónde está ubicada, qué municipios la integran, cuáles son. Bueno, pues entonces, bueno, pues ha dado muy buen resultado la agenda escolar. Perdón, pues lo que quería detenerme un poquito más en el tema de la gobernanza participativa. Desde hace tiempo, bueno, empezamos hace unos años precisamente porque con esta candidatura para lista indicativa de Patrimonio Mundial. Eso nos hizo empezar a reunir a diferentes personas de diferentes municipios, de diferentes sectores y que entre todos ellos viésemos a ver la manera mejor de presentar un expediente para el tema de la lista indicativa. Eso fue, digamos, el plantar una semillita de lo que hoy es la estructura comarcal de gobernanza turística, participativa, estable y permanente, como órgano de gestión del turismo. Y estamos trabajando mucho en ese tema. Esa estructura, digamos que tiene 3 niveles. Un órgano decisorio, que sería el Pleno de la Mancomunidad, los representantes políticos de los municipios de la Mancomunidad. Un órgano consultivo, que es el equipo de gobernanza que se ha hecho a través de un análisis de redes, con todo el ecosistema turístico, decidiendo qué personas son referentes de todo ese ecosistema y pueden ayudar o pueden contribuir al desarrollo turístico de la comarca. Y luego, digamos, ya un órgano más ejecutivo, que serían los técnicos que se le ocurran. Quería, no sé, como ya voy mal de tiempo, pues no voy a poder seguir mucho más. Bueno, solamente que a nivel de como esta mañana se hablaba mucho del patrimonio mundial, pues nosotros tenemos lo que les decía, la primera bodega de la península ibérica y entonces estamos en la lista indicativa de patrimonio mundial con el bien denominado el vino en Iberia. Y bueno, pues es verdad que ahora nos tocaría preparar la candidatura a patrimonio mundial, pero por diferentes circunstancias que ahora no vienen al caso, digamos que lo estamos enlenteciendo. Pero como se decía esta mañana aquí, el hecho de empezar a trabajar con eso, todo ese proceso y todo lo que ha supuesto es lo que está enriqueciendo muchísimo nuestro territorio para darnos cuenta de los valores que tenemos y para darnos cuenta de que si todos juntos y escuchándonos unos a otros y poniendo cada uno de su parte lo mejor que tenga, pues somos muy capaces de sacar el territorio de la situación en que está y conseguir realmente ese desarrollo y esa dinamización que queremos. Y bueno, ya lo dejo. Perdonen, gracias. Muchísimas gracias, Cruz. Efectivamente, quedámonos tamén a importancia da comunicación, a importancia de entender de todo o que a participación, pero la participación real, porque moitas veces utilizamos as palabras e somos esclavos delas, pero non as cumplimos. Por eso antes falábamos de que vosotros representades a 3 axentes de desenvolvemento dun territorio con esa capacidade empática e alteridade de poñerse a outredade, de poñerse na pel de cada unha das persoas que compoñen ese territorio, que é fundamental. Ás veces presupoñemos e queremos creer que estamos captando o que o territorio quere e realmente non o estamos captando porque hai un problema de comunicación entre o territorio e quen toma as decisións da elaboración deses plans, a importancia precisamente de facer unha excavación arqueolóxica emocional do dato para recabar os datos reais que fan falta para levar a cabo estas medidas, esa necesidade de transformar dende orixen supón ir á raíz.
e é ser radical. Ser radical non é ser bobo. Ser radical é ser de raíz. E en este caso do que estamos a falar é de ir á raíz. E para falar de raíz, pois, Uxío. Boas tardes, grazas, Encarna. Déixame ubicarte para que saibades de onde veño eu. Veño dunha fundación literaria. O poema dice así: pasadas todas as Franzas, entre Occitania e Vascuña, ou de París a Iruña xa diluídas distancias, Aragón por Cataluña ou polo norte por Son, en pasadas as Navarras, as Cadeas, as Barras, pasados Castela e León por León e Castela, e xa en lingua de Galicia, Ponferrada e Vilafranca, deixando a chaira estanca e nas mesmas portas dela o Valcarce, e sin preguiza as penas de Garamela, a peitar polo Cebreiro, polo marcado carreiro que a neve volve vago encarar o porto incerto, o longo, o cerengo, o aberto, a un lado e a outro del, os Ancares e o Courel. Bueno, boas tardes. Boas tardes, Encarna, que xa sabes que te quero ben. Dar as grazas aos organizadores, a Carlos Montilla, Festivais por un Territorio, Festival Ribeira Sacra, amigo, a Adriana, a todo o equipo. Temos aquí a todos vos. É un placer para min estar aquí na Ribeira Sacra. Non son estranxeiros, sempre, agora xa se perdeu a cousa das palabras, pero antes os gandeiros, como o meu avó do Courel, chamabanlle a redonda ao territorio onde era posible que ti foras vender a feira, o ganado. Entonces, para min, Monforte, Sober, Quiroga, non son terra estranxeira, son a miña terra, son a redonda do Courel, que é de onde veño eu. Eu son Uxío, son da Fundación Novoneira, non houbo proceso de selección, tamén é un cargo voluntario, son o fillo dun poeta, e veño das montañas do Courel, que a vos xa non vos teño que explicar moitas veces, ela así, que lle decía que era como a Arcadia galega ou a Selva Negra alemana, pero aquí en Galicia, en vez de Heidegger, pois tiñamos a María Mariño, etcétera, etcétera. Bueno, eu son dun concello moi pequeniño, ademais, cando decías o da agricultura, a vitivinicultura, decía eu, pero sí, que sorte teñen os territorios agrícolas e rurais que teñen viño, porque son ricos nós, que estamos ali no alto, na montaña, que non podemos poñer vides porque non darían olivas, temos que vender mel, e vender castiñeiros, esas cousas. Bueno, as montañas do Courel, sabedes, estamos aquí, que ademais todos estamos a pular dende hai tempo porque a Ribeira Sacra, que ben o merece, se convierta nun patrimonio da humanidade, non? Que eu penso que antes de que eu teño o meu segundo fillo, conseguirémolo. Eu veño dun xeoparque global da UNESCO, que é outra figura de protección, cunha das cousas das que vamos a falar aquí, dun xeoparque global da UNESCO, e ademais agora estamos todos contentos e todos de celebración, porque hai, xa non sei se foron 2 meses, pero que todos a Ribeira Sacra, o Courel e o Iribio somos reserva da biosfera. Somos, ademais, temos que estar orgullosos en Lugo, porque Lugo ten 5 reservas da biosfera, Encarna, entre elas a túa, a dos Montes dos Ancares, e todas estas identificacións, todos estes recoñecementos patrimoniais especializados valen moito para que teñamos o que decía tamén o meu amigo Xurxo, que xa de tantas batallas que demos xuntos, que teñamos unha conciencia de sermos, non? O Courel é Rede Natura 2000 tamén, que eso sempre se nos olvida decir que somos Rede Natura 2000, o cal é un gran recoñecemento, que sempre decimos, no, porque isto porque é Rede Natura, pero ser Rede Natura dentro de Europa é moi difícil. Somos unha terra non tanto de gandeiros como meu avó, pero sí somos unha terra de cazadores. Somos así a maior concentración de cazadores de Galicia. Debe ser porque somos unha terra de xabariños e outras boas pezas. Claro, dentro desa terra está moi ben o de Utiel Requena, Requena Utiel, porque se os de Folgoso do Courel lles diránche que é Folgoso do Courel, e se yo dices os do Courel Alto, somos do Courel solo, de Seoane para arriba. Pero bueno, somos unha terra moi especial, somos unha terra de literatura, unha terra de poetas, eso nós o valorizamos moi ben no Courel, vos poderíades facer o mesmo, porque a Ribeira Sacra é unha terra de literatos grandísima, xa non todos os que se reunían no Pazo de Tor xunto con meu pai Fernando, xunto con Roberto Andrade, xunto con Manuel María e Carlos Soroza, pero despois viñeron xente como Lois Pereiro, que trouxo de novo vanguarda, non, a literatura. E por eso, sempre que lle dan as letras galegas a alguén de Lugo, que somos os hexemónicos, dicen que todos os escritores e poetas eran de Lugo. Moitos deles, a maioría, eran
eran ou viviron aquí na Ribeira Sacra, non? Para min é tamén moi interesante porque a primeira festa do viño da Ribeira Sacra, que non foi en Sober, senón en Quiroga, o pregoeiro foi meu pai. Pero nada, decirvos, estades todos invitados a vir. De paso que vides a Ribeira Sacra, porque por aquí hai que pasar e beber o viño, e xa decía Rumi, o gran filósofo sufico, o viño trae o que hai de verdade da xente, cando despois de estar aquí podedes facer un arrodeo e subir para o Courel antes de conectar co Camiño de Santiago, que falaremos despois, que dixo Xurxo, que é a Fundación Novoneira. A Fundación Novoneira é unha fundación literaria. A veces, cando dices isto, xa podes poñer un punto, pero moitas veces é unha fundación literaria. Unha fundación literaria é unha fundación que conserva e promove un patrimonio literario, normalmente un legado dun escritor concreto. Nos xa non facemos eso, intentamos conservar e promover o legado poético, que pensamos que é algo máis que literario, incluso filosófico, dunha xeración. De meu pai, de Uxío, pero tamén de Manuel María, que vivía aquí en Monforte, de María Mariño, de Carlos Oroza, o gran poeta urbano do Café Gijón, pero que viviu no Courel 10 anos, e de tantos e tantos máis. Pero non somos solo eso, porque senón seríamos un portaavións ali na miña aldea de Parada. Somos unha entidade sen ánimo de lucro, declarada de interese cultural estatal en 2011, e que promove o desenvolvemento sostible, sendo dun xeoparque da gran reserva do Gran Bosque de Galicia, que é o Courel, que máis que promover o desenvolvemento e a conservación sostible medioambiental da nosa terra, pero ademais conservala e promocionala como debe de ser, porque a diferencia dos Ancares de Encarna, da miña querida Encarna, o Courel é unha paisaxe principalmente humana, porque non é a maxestosidade de natureza morta de grande montaña dos Ancares, senón que son pequenos soutos e aldeas dispersas por unha serra inferior. É paisaxe humana. Entonces, por moito que nos cuidemos dos picos do Piapáxaro, da Devesa da Rugueira, que dicen que o bosque máis rico de Europa, ou da aldea de Novoneira, que dicen que é a aldea máis literaria, polo menos do Estado español, 13 casas, 2 letras galegas, máis de 100 escritores de toda a literatura estatal que pasaron por ali, pero se non conservamos os nosos usos e a nosa poboación, que despois deso falaremos despois, en 10 anos todo será bouza, porque cando ti cortas un souto de castiñeiros, non sei se pasa coas vides aquí, en 10 anos xa non queda nada, só hai silveiras. Que máis dicirvos? Esa é a primeira parte. Nós somos unha casa museo, a que xa vos invitei a todos. Meu pai, cando enfermou, dixo que se fora posible, que non sabía se fora posible, non era unha cousa teledirixida, quería deixar o seu legado, que non era nada máis que os seus papéis, a súa biblioteca e a metade da súa casa gandeira do século XVII, de moitos antepasados meus, con todo eso metido dentro, ademais da súa colección de pintura, dos seus pintores amigos, tanto dos galegos como dos madrileños do Café Gijón, de cando el fora locutor de Radio Televisión Española, pero quería que o seu legado estivera ali, e só se movera para estar itinerante a veces, pero sempre que estivera, porque ali era útil o servizo do seu povo, e que as cidades, incluso as nosas galegas, xa teñen moitos legados concentrados en elas, e que non sería útil noutro sitio. Entonces, así o fixemos, e hoxe en día unha casa museo que tamén ten unha horta educativa para os escolares que nos veñen, 60 institutos antes da pandemia, agora volvimos a recibir a 4, ten un bosque declarado árbores senlleiras pola Secretaría Xeral de Patrimonio Natural, do que estamos moi orgullosos. É un bosque precioso que vos invito, o Souto da Rubial, pola importancia dos nomes, sempre hai que decir os topónimos. Son 53 castiñeiros grandísimos de 500 anos, ecolóxicos, indicación xeográfica da castaña, pero teñen un truco. Son moi valorados no Courel, porque a aldea do Courel é a única aldea plana, e iso nunha serra de montaña como a nosa, é moi interesante. Ademais deso, grazas á Consellería de Cultura, que nos representa aquí a Directora Xeral de Patrimonio Cultural, que saúdo, puidemos recuperar a casa escola onde viviu a escritora María Mariño, dentro dun programa de recuperación das escolas unitarias do Courel, que ademais é unha cousa que dentro das dificultades de conseguir axudos de recursos de restauración,
era moi interesante, porque sabedes, as escolas unitarias non sei aquí, pero no Courel son de todas as familias da aldea, o sea, temos, a nós tocanos unha 13ª parte. É moi difícil, xa o sabedes, polas herencias das casas privadas, cando vamos tendo fillos, que é moi difícil poñerse de acordo para restaurar un ben común. Nós xa temos e utilizamos, ainda tivemos agora unha exposición de Tamar Andrés e de Nieves Seara que vos invito tamén a visitar, que agora está no Museo do Mar, pero de Vigo, non no de Encarna, que tamén estará seguro en breve. Decirvos que, ademais deso, que a parte patrimonial, nós ao noso espacio, nós somos unha fundación que dicen que somos un pouco especial, que somos un hub. A mí non me gusta esa palabra, porque as horteradas así en inglés sempre teñen unha verba máis bonita, inda que seña prestado do portugués, como interfaz. Non, dicen que somos a Fundación Cultural que máis proxectos europeos fai de toda Galicia. Somos privados e somos pequenos. Levamos 2 proxectos europeos, a verdade. Temos un que a mí me gustaba moito cando viña por aquí no coche porque falo un pouco desto. Temos un proxecto grandísimo que se chama Rurallur, a atracción rural, e que consiste en intentar atraer os turistas e peregrinos das grandes rutas europeas, como a que pasa por aquí, como Camiño de Santiago na súa vertente oficial de inverno, ao patrimonio rural perimetral. Por exemplo, este balneario, estamos no balneario de Augas Santas, que é un patrimonio termal pero que ao mellor os peregrinos cando pasan facendo o camiño de inverno, que un camiño que hai que promocionar, porque o camiño francés, que é o que nos pasa os courelaos por arriba, vos estades por abaixo, está moi saturado e podemos distribuir toda esta riqueza que é o camiño, que é o gran interfaz de Europa cara a toda Galicia, porque ao final o camiño de Santiago é o camiño a Galicia, non? Intentar atraelos mediante estrategias innovadoras, mediante atracción ao patrimonio literario que os perimetra. Se foras de aquí de Augas Santas, o patrimonio termal, ao patrimonio inmaterial o están facendo nos Camiños de María, que é outra grande ruta europea que traspasa o centro de Europa, incluso os Camiños de San Olaf, no norte, non? Tivemos a sorte de conseguir, en plena pandemia, un gran proxecto de 15 entidades de 10 países socios que fai que teñamos unha inversión directa no noso país de 1,5 millón de euros entre as universidades de Vigo, Coruña, Santiago e a Fundación Novoneira. Agora diredes, pois é posible que unha fundación literaria seña a primeira empresa privada dun concello. No noso caso, de Folgoso do Courelo, temos 5 traballadores. Tampouco que pensedes que moito. Nós, dentro do noso traballo, ademais das funcións e dos proxectos de publicacións do Festival dos Eidos, que é un festival, porque despois falaremos deso da Comunidade de Montes e do Festival dos Eidos, que nós co Festival dos Eidos o que queríamos facer era que o Courel, a nosa aldea e o Courel tivera unha festa con programación cultural, con propostas de vanguarda que pudera haber en calquer capital europea ou en Santiago de Compostela, que pudiéramos ter os mesmos artistas que o Apóstol de Santiago, non? Penso que conseguimos, estivo Rodrigo Cuevas, que estivo en Santiago tamén, ainda hai un mes no Courel, pero é verdade que unha das cousas das que nós estamos orgullosos non é de que veña Rodrigo Cuevas ou de que viñera Elvis Presley, é de que a xente do Courel pensa que o Festival dos Eidos, un festival literario internacional, son as festas da aldea de Parada e unha das grandes festas do Courel, como antes era Santa María de Meiraos. E iso é o que nos fai orgulloso, porque ti ali non vas a ver un portaviós que chega xente de fora e aparca en un aparcamento e non pasean o resto do Courel. Vas a velos xuntos courelaos, xuntos montañeses, xunto o resto de xente, nunha melting pot, máis ou menos no que o 30% dos asistentes son da provincia de Lugo, outro 30% son de Galicia, un 20% son do resto do Estado español e de Europa, e un 10% de turismo profesional. Programadores que ven a hichar, como falábamos antes, a ver que facemos para ver se poden leválo, como ten que ser en calquer sitio de ADN aberto, os seus sitios. Ademais deso, temos moitos proxectos. Nós, como non sei se sabedes, pero as entidades culturais teñen solo un financiamento europeo. Nós somos así moi dentro do que falaba o meu irmão Xurxo, temos un mix de financiamento, o sea, temos un recurso moi difíciles. Non temos comunidade de montes na aldea de Parada do Courel. Temos un convenio que hai que dar as gracias sempre, temos un convenio para actividades e para mantemento da infraestructura que máis ou menos o 10% do noso orzamento anual, casi todo o demais, o 68%,
o conseguimos en convocatorias competitivas europeas, pero tamén estatais e autonómicas. Hai que dar as gracias, por exemplo, temos unha das cousas que estamos máis orgullosos é que temos unha residencia itinerante de escritores que fan o Camiño de Santiago francés, como unha de emprendedores que hai aquí polo Camiño Primitivo, que se chama Ámeto Mítico, que xa levamos facendo 2 anos grazas ás axudas dos proxectos o teu Xacobeo, que ademais estivo ben considerarnos unha boa práctica dentro dese tipo de proxectos. Tamén levamos artistas escénicos a valorizar patrimonio escénico do Camiño de Santiago. Está comigo a directora do programa Danzar no Camiño, Quirenia Martínez Acosta, en segunda fila. Antes estaba mirando, cando viña por aquí, o dos camiños e o dos castros que me decía Xurxo, porque outra das cousas que fixemos foi levar os nosos canteiros courelaos a aprender xunto con 30 canteiros de toda Europa, porque ademais estivemos en Valencia, na Serra de Castellón, porque os muros de pedra seca, nosa técnica de pedra seca de antes de botarlle masa, é patrimonio inmaterial da UNESCO, e perderamos ese xeito de facer as cousas, e incluso é sustentable, porque das nosas canteiras de lousa, o que queda despois de explotalas da parte comercial podes usar para facer eses muros, cousa que vos aconsello a todos. Non, e iso é máis proxectos que vos direi despois, pero como eu enrollome moito e falo moito é así con moita emoción, debe ser porque son fillo de poeta, non, que o éxtase da comunicación, e tamén porque é a miña casa e a miña aldea, e non hai unha cousa que sempre falaba con Carlos, que me decía que máis que xestores culturais non somos xestores de territorios, e que meu pai decía que non hai nada do que pode estar máis orgulloso, seña cal seña a súa orixe, unha persoa co seu territorio. E nada A máis. min costame moitísimo cortarvos, de verdad que son moi... Porque é unha auténtica maravilla. A ver, a cultura é cultivo e todo ao final é agrocultura, é dicir, volver á raíz, ¿no? Hoxe estamos aquí vendo a oportunidade que nos dá realmente este foro de territorio e patrimonio, porque ao final a clave está en ver que detrás do patrimonio hai testemunhas humanas, que hai moito que conservar, porque precisamente eso é o que temos que, en todas estas estrategias de traballar e transformar dende orixen, é axudar precisamente a non perder o que nos deixaron. Por eso a importancia de que se creen estes espacios maravillosos de foro, de poder compartir, de poder dar voz, de poder dar voz dende a diversidade de miradas, porque eso é o que realmente... así que moitísimas gracias, Uxío. Quero agradecer realmente a persoa Alexandra, que iba a estar aquí e que non pode estar, que nos preparou tamén unha serie de preguntas que eu vou a pasar e as lanzo no aire para ver se non sei, creo que temos xa moi pouquiño tempo, pero para ver se aquelas persoas que se queiran tamén animar, entre as preguntas que nos facían, que ela nos preparou axudan figuras como a da Reserva da Biosfera á hora de involucrar a población local? Siguen sendo precisos os recoñecementos oficiais para que a poboación cree nos valores que a rodea? Considerades que é preciso actualizar as maneiras de comunicar ou interactuar coa poboación local nos procesos estratégicos de desenvolvemento do seu territorio? Dende o Consorcio de Turismo, que ela representaba, no marco do Plan de Sustentabilidade, teñen intención de activar nas próximas semanas unha plataforma digital de participación cidadana, gobernanza participativa, como nos acaba Cruz de comentar, para someter a debate decisións, proxectos, inquedanzas e outras cuestións. Considerades acertada a medida? Por experiencias previas, os movementos asociacionistas, empresariais, culturais e de outra índole solen comenzar con moita forza, pero con frecuencia perden enerxía co paso do tempo. Cales considerades que son as claves para manter un nivel de participación elevado? Cales son os puntos fortes do voso éxito, se que considerades que o acadades? Ademais das vosas experiencias meritoriamente consolidadas, que outras consideradas que poden ser extrapolables para o caso da Ribeira Sacra? Cuestións que planteaba Xurxo, como facer dos ribeiraos e das ribeiras aos protagonistas da Ribeira Sacra para a asociación e a fundación? Pregunta que tamén ela lanza. Creedes que a vosa labor está o suficientemente recoñecida? Votades en falta máis apoio? De quen? Despois, unha cousa que tamén saca, e creo que é importante, por si se quere, escolledes de todas elas as que queirades e tamén as persoas que están participando agora mesmo do foro. O envellecemento da poboación rural, do que falábamos, non? Constituye unha amenaza para transformar dende orixe? Ou poden as estrategias de transformar dende orixe contribuir ao asentamento da poboación?
A existencia de espacios de participación activa pode ser uns dos alicentes para reactivar o rural, e despois hai unha proposta tamén túa que era a pandemia e a conseguinte moda do rural, non? Eu creo que tamén é importante o rural como moda, o rural como modo, non? De modo de vida. É outra oportunidade que debemos aproveitar para sumerxir aos locais no crecemento como xeodestino. Estas son as preguntas que ela preparaba, non? Moi ben. E a min pois as lanzamos aí e podedes contestar vos ou se algunha persoa, non sei se quere algunha persoa lanzar algunha pregunta. Sí? Boas tardes. Disculparme por non falar galego. En primer lugar, felicitar a Xurxo porque me ha parecido un proyecto bestial. Yo creo que a este foro le hacía falta un poco un baño de realidad, porque al final hablamos de grandes proyectos, hablamos de profesionales de millones de euros, de planteamientos ambiciosos que al final son necesarios también de cara a una proyección internacional en este caso de Ribeira. Pero bueno, también necesitábamos conocer, ya he dicho antes que yo soy de Valencia, pero necesitábamos conocer la gente que vive o que reside en el territorio. Por tanto, me ha gustado mucho tu intervención, Xurxo. Yo soy filólogo, yo soy lingüista y la recuperación de los nombres es fundamental para entender la realidad y para entender la vida en un territorio. Ya no hablamos de toponimia, como tú has dicho muy bien, la microtoponimia es la primero que se pierde, porque un topónimo siempre tiene una referencia documental o identifica una área muy grande, pero la microtoponimia estamos hablando de un campo o estamos hablando de un territorio que cuando esa persona desaparezca, como has dicho tú muy bien, ese nombre desaparecerá, ¿no? Uxío, enhorabuena por tu proyecto. Yo también soy de literatura. No hablo tan rápido ni tan como tú. Tan rápido y en gallego. Tan rápido y ha sido una intervención muy amena. Te doy la enhorabuena porque es difícil hacer lo que hacéis. Yo también vivo en el campo y vivo en una masía en el interior de Valencia y comparto muchas inquietudes, proyectos, y creo que es necesario, ¿no? Porque al final la gente del territorio es la que hace que el territorio no se muera, ¿no? Lo que comentaba también Cruz en el tema de Utiel Requena, que también lo conozco porque somos vecinos. Y al final, los que estamos en el territorio, en latín cultivar no solo es trabajar la tierra, sino es habitar, ¿no? Para mí eso es fundamental. La gente que estamos en la tierra, ya no hay que coger la azada simplemente, sino simplemente viviendo en la tierra, habitando una casa, reparando un camino, haciendo vino, haciendo aceite. Nosotros, por ejemplo, también trabajamos el tema del aceite. Me parece indispensable, aparte de todos los proyectos, los millones de euros, las administraciones, que también, pero sobre todo me ha gustado un poco haberos conocido como testimonio de lo que es Ribera Sacra, bueno, el satélite de Ribera Sacra, porque tú eres de la montaña, ¿no? Entiendo de que estáis los que vivís en la ribera y los de la montaña, ¿no? Más o menos, ¿no? Y nada, daros la enhorabuena y simplemente muchas gracias por vuestro testimonio. Gracias a ti. Alguén máis quere participar? A ver, entonces, esas cuestións, porque sí, sempre pasa isto que a estas horas, e ademais, estando nun sitio tan precioso como esta, non quería... Ai, temos unha, pero sí que temos unha pregunta. Tú tranquilo, que como tú dices, fala rápido e moito e ben, Era rapeiro de pequeno. Bueno, boas tardes. A verdad que eu son unha persona dun pueblo por aquí cercano, pertenezco tamén a unha asociación veciñal e estou encantado realmente co evento que se organizou, porque si falades de comunicación, isto é o que fai falta,
Vou deixar algo que se me acaba de ocurrir agora, despois de estar sentado aquí, simplemente aí no aire. Despois comento un par de cousas que me gustaría. Isto é unha dinamización social da xente que vive no rural, da Ribeira Sacra. Bueno, unhas palabras pois grandiosas, non? Vale. Non sei, despois de... Non sei se me escoitastes. Sí. Sí, sí. Vale, quería dicir que partindo da base co evento, me parece fantástico, moitos máis houbera, se facemos unha estadística da xente que está aquí presente, creo que, sin lugar a equivocarme, o porcentaje do Ribeirao, que decía agora aí a Xurxo, creo que era, ou da persona que vive do rural, sería moi baixa. Moi baixa. Simplemente é algo que deixei, co mellor, hai outras formas tamén de que podan estar, sin quitarlle a importancia que ten isto, por supuesto. Por supuesto. Quería dicir, fai falta comunicación, ou é necesario os recoñecementos dos nombres estes de Reserva de Biosfera, BIC, Patrimonio da Humanidade. Sigue sendo, non entendín moi ben o que... todas as cuestións que planteaches, porque eran moitas, non me quedei con todas, pero algo que se me dicía, se é necesario estes nombres. Eu entendo que sí, falando desde unha persona que vive nun pueblo. Pero se tú no meu pueblo ou no derredor, ou en calquera da comarca, lle preguntas a xente que significa a Reserva da Biosfera? Que é Patrimonio da Humanidade? Que é un BIC? Xa, debe ser algo bon. Debe ser algo bon. Dice, pero o único que sei é que desde que fixeron eso non lle podo tocar o tellado, e non o podo arreglar. Dice, eu non teño forma de pedir unha axuda para facelo. O único que teño son trabas. Con isto non quero dicir que a administración non faga o seu traballo, que por suposto fai. Dicía Xurxo, non se chega ás subvencións, malditos subvencións, non se chega ás axudas, non se chega ás axudas para as asociacións. As que somos dun pobo pequeno non temos recursos. Vamos poñer un exemplo. Na miña asociación temos que pagar 2 facturas e levamos 15 días para imprimilas. E dices tú, bueno, calquera da asociación a pode imprimir na súa casa. Bueno, pois moitos non temos ordenador na casa. Non chegamos a ningunha subvención porque as pedimos para ter un ordenador portátil e unha impresora para poder imprimir a factura. E dices tú, na época digital temos que imprimir as facturas. Pois non é nun pueblo que a ten que firmar o presidente e o tesorero para leválo ao banco firmada. E con isto, o único que quero é dar ánimos a este tipo de eventos e a comunicación ca vida rural. Ca vida rural, o que eu entendo por vida rural. Gracias. A ver, vou eu. Vale. Vou que entendo do tellado e que gustoume do tellado, entón vou comezar por aí. Está moi ben, é o que decíades, era el o que di el conecta perfectamente cunha das cuestións das que falou Encarna, que son os modelos de participación e cales son os vos, non? E tal, o das subvencións primeiro, e o tellado e as prohibicións. Iso é o problema da Rede Natura. O primeiro, tanto cando falamos aquí, non, do que estamos pulando para que vos recoñezan como Ribeira Sacra, como Patrimonio de Humanidade, quere decir que sodes a nivel global pois un territorio que ten uns valores patrimoniais específicos, tanto pola súa originalidade como pola súa especificidade dentro do mundo, a Ribeira Sacra. Eso é o que é ser a nivel semántico patrimonio mundial. Heite decir, a nivel turístico, por exemplo, que é o que aquí hai moita xente dese sector, significa que se multiplique por 5 os turistas que veñen aquí, non? En orden ao que decimos. Eu teño unha fundación literaria, máis a 2 kilómetros teño un restaurante, a outros 2 kilómetros teño unha casa de turismo rural, a 4 kilómetros teño un camping con 3.000 plazas, esos son os que fornecen, ademais dos 5 traballadores que poño eu, son os 5 postos, ademais deses postos de traballo, son eles os que fan que
que o Courel siga vivo, porque no Courel xa non somos un municipio gandeiro, nin nada parecido. Ni siquiera co da Vispilla do Castiñeiro, que non sei se tedes por aquí, sabedes que tampouco podemos dedicarnos a eso, que é moi interesante polo SIPAM, esas figuras que aquí non estamos a aproveitar ainda, pero que é moi interesante ver como as aproveitades. O SIPAM é un tipo de figura que non é da UNESCO, non é de patrimonio cultural, sino que é da FAO, é da alimentación, e o que recoñece son os sistemas integrados da agricultura tradicional. Por exemplo, a nosa explotación das castañas, ou, por exemplo, o sistema vitivinícola da Ribeira Sacra, podería ser. Está moi ben, estades vos, está León tamén co das castañas, ainda non sei se non teremos que facer unha candidatura interautonómica, porque as castañas, como os muros de pedra seca, o patrimonio mundial non crea ningunha limitación, ninguna desas figuras, nin o patrimonio mundial, nin o xeoparque da UNESCO, nin a reserva da biosfera, ao contrario, o que crea é como dos proxectos europeos. Ti sabes, nós non é que señamos moi especiais, pero sabes por que somos moi bonitos? Porque facemos proxectos europeos e naidos fai, e como ven de Europa, pois claro, os europeos, a Unión Europea se lle prevén uns criterios e un procedimento bastante asisado, non? Son 27 países a poñerse de acordo, non mesmo? Coas figuras estas pasa o mesmo. Se ti eres patrimonio mundial, é que verdadeiramente eres específico e inigualable. Se eres un xeoparque da UNESCO, eres un gran monte. Eso sí, non hai ningunha limitación e non podes cambiar o tellado, non podes ter que cambiar o tellado por eso, non de ninguna maneira. Ni sequera tampouco podes deixar de cazar, nin esas cousas. Eso sí. Vamos a dar un minuto a Xurxo porque nos acaban de decir que temos que xa pechar. Solo un apuntamento. Do mesmo xeito que para ter o viño da Ribeira Sacra a denominación de orixe ten que cumplir unha normativa, calquera outra denominación de estas tamén implica un cuidado do patrimonio, do territorio, pero sempre tendo en conta que moitas veces se fixo sin a mirada suficiente ás persoas que habitaban ese espacio. Entón, Xurxo. Sí. Nada, moi breve. Falabas antes do tema lingüístico e toponímico. Faltoume decir tamén a importancia da tradición popular. A recollida nos temos recollido as lendas dos aláparos, que son figuras prácticamente moi descoñecidas, temos distintas versións de lendas de mouros, etc. Todo iso, ao final, configura unha realidade e unha autenticidade do lugar. Porque a xente, cando escoitas da súa voz, cóntano como algo certo, como algo que realmente na súa infancia funcionaba pois para unha función, digamos, didáctica, no? Pois para que, por exemplo, os nenos e as nenas non marchasen moi lonxe da casa. No tema do que falaba a outra persoa con respecto á pregunta, é a comunicación coas parroquias, co asociacionismo, no? Este tipo de foros sirven para facer grandes preguntas que teñen que ter unhas conclusións que impliquen unha execución das mesmas. Se cadra esta é unha gran reflexión. Como se pode chegar a eses parroquias, no? O Consello de Parroquias que existe na candidatura Ribeira Sacra, creo que podría ser unha base sobre a cal se poda perfeccionar para que por exemplo, a nosa asociación, se formase parte, teríamos capacidade de informar de que é o que está sucedendo. Efectivamente, para cambiar o tellado dunha adega que é Vic agora, pero todas as adegas son propiedade privada, son propiedade de cada un dos veciños, que se necesita facer? Hai algún tipo de exclusión? Temos algún tipo de beneficio que por lei a mellor non necesitamos pagar outro tipo de impostos, etc. E a participación cidadá, que facía tamén a pregunta a Alexandra, efectivamente, cando son proxectos ten que haber como dúas almas, non? É dicir, a realidade dos que viven o territorio e a realidade técnica dos que, por un coñecemento técnico, poden facelo fluir. Pero é necesario que funcione recíprocamente. Eu penso que unha das cousas unha das críticas que se realizaron ao anterior candidatura foi precisamente que había moitas asociacións que reclamábamos que se nos atendese, non? Seguramente non podo dicir que isto sexa a responsabilidade directa da Xunta ou dos que organizan a candidatura ou da mesa de expertos. Non se trata de buscar culpables, porque moitas veces, como decías ti antes, é difícil dende estruturas altas chegar a territorios moi pequeniños, non? Non vai ir un técnico da Xunta aldea a aldea a explicar o proxecto, efectivamente. Pero teremos que buscar os mecanismos, porque esa é a responsabilidade da administración, para que
os ribeiraos e as ribeiras poidan Pues tamén con eso nos quedamos. participar. Me dicen que temos que cortar e para que entre a seguinte mesa. O sinto, quedámonos con eso, cunha participación real e activa que represente as persoas que viven no territorio para conservar o patrimonio fundamental. Deixámolo así. Gracias.